Bueno, boas noites a todos. Entonces, empezamos co último pleno ordinario da legislatura, que é o pleno do día 26 de abril de 2023. Entonces, empezamos co primeiro punto da orden do día, que é a aprobación se procede ata a sesión anterior. Algúna cuestión para acta? Pasamos a votala. Votos a favor? Sí, perfecto. Pois, apróbase por unanimidade. Bueno, os unidades que están. Bueno, pasamos ao seguinte punto, que é a contestación ás preguntas formuladas en plenos anteriores. Quedaba unha pendiente do tema... A ver, teño aquí. Vamos a ver. Había unha de Carlos, un PSOE, que preguntaba respecto a canto custa organizar a Festa Camelia e cantos ingresos reporta o Concello, di que canto custa a Festa Camelia e canto. Vamos, a Festa Camelia, ou a Camelia, chamémoslo así en general, en torno a 6.000 euros, non? E claramente ten un retorno, non? Primeiro, ten un retorno de forma directa en todos os actos vinculados á Camelia, non? Non só o propio día, non? Sino que a BTT, etc., a través da propia actividade hostelera do Concello. Despois, directamente tamén, na propia promoción turística do Concello, non? Que é unha gran promoción turística do Concello, e na promoción económica da xente que traballa ou emprende directa ou indirectamente vinculado ao mundo da Camelia. Incluso unha capacidade de poder buscar novos nichos de negocio. Pero, bueno, creo que é fundamental, creo que temos que falar dun retorno indirecto ou polo menos un retorno inmaterial, non? Si se prefire, posto que a nadie se escapa que a Camelia forma parte da nosa esencia, do noso paisaxe, da nosa cultura e un dos elementos máis característicos de Vedra, non? E creo que nese aspecto non hai dúda que merece a súa promoción e exaltación, non? Despois, xa nas preguntas do último pleno, Raquel, preguntabas o programa da Estación Cultural canto costou. Vamos. Este é un programa subvencionado a través dos fondos europeus, dos Next Generation, e os gastos foron no cifras, digamos, cerradas, en torno a 50.000, 50.000 e pico, pero 50.000. Pero eso non foi unha subvención da Diputación? No. A Estación Cultural, o programa cultural da Estación Cultural é dos fondos Next Generation. En súa totalidade? Como? En súa totalidade? Sí. Vale. Que, por certo, é moi interesante porque, como viste, se puido apoiar a moitas das entidades culturales do propio Concello, non? Que é un pouco que buscaban eses fondos Next Generation, ao final, tamén. E a subvención foi en torno aos 35.000 euros. Digamos, con tantos fondos propios do Concello, desde 50.000 só foron 15.000 para todo o programa. Vale. Despois, preguntabas tamén se xa foi presentando o proxecto voluntario o antigo Pazo Galegos. A día de hoxe todavía non o presentaron. E a terceira falabas da cuberta da marquesina da Escola Infantil Municipal. Bueno, xa sabedes que polas obras e tal, eso tuvo que desarmarse, además pola inspección me parece tamén que habían dito algo en relación a esa marquesina. Entonces, é unha das cousas que xa está, digamos, prevista, que é unha das actuacións que hai que facer en relación á guardería, efectivamente. Esa, entón, bueno, esperemos que ao largo do curso ben se poida facer. O que pasa é que, bueno, con todas esas obras e cambios, hubo que sacar eso, hubo que modificar eso, e agora hai que ver como se fai esa marquesina. Despois, Carlos, preguntabas, Carlos do PSOE, preguntaban que quedou a polema que aquela do equeomo da Festa Camelia. Bueno, gracias a Dios, quedou en nada e xa se olvidou aquelo, por desgracia, primero no medio dunha guerra interna entre os propios, entre loitas internas entre os propios alfombristas de Galicia, non? Entre de un lado, de outro, etc. Por iso nós tamén collemos un perfil baixo aquí, a non meternos de cando chamou a prensa, etc. Non facemos declaracións de algo que non pensamos que é unha tontería. Xa vistes, pasou e xa olvidou, non? Gracias a Dios. No tema da carpa xa habíamos contestado outro día. No tema de cal foi o motivo de que non se recebeu o punto de caravanas, mira, é que ese punto de caravanas
realmente creo que hai que facelo ben, por iso, e hai un proxectiño que costa xa facer unha serie de cartos, está vinculado a ter unha subvención correspondente. Hasta ahora non tuvemos a fortuna de que nos deran a subvención, estamos repetindo, esperemos conseguila, pero tan pronto ten esa subvención, pois acometerase. Pois non é só poñer un punto, é acondicionalo, poñer algo ben, non? Algo decente, non? Algo decente, justamente. Cuarta, preguntabas como vai afectar o Concello a Lei de Benestar Animal en canto a existencia de instalacións citadas ao reglamento da lei. Bueno, teño que ver, pois é un tema máis concreto. A ver, a nova lei estatal de protección dos dereitos e benestar dos animais primeiro non estará en vigor hasta setembro deste ano, non? En sí mismo, en relación a este tema, non supón grandes cambios respecto á normativa que xa existe a nivel autonómico, non respecto a esta cousa concreta das... Entón, ti sabes que, bueno, o Concello, ou os Concellos poden ter un servicio conveniado, nós estamos no patronato do Refuxio de Bando, que é con que temos conveniado o tratamento, neste caso, dos animais, e, por tanto, nese caso, é o Refuxio quen se encarga do posterior tratamento dos animais son de recollidos. E o único que se recolle como obrigo do Concello é ter unha instalación temporal para ter os animais hasta que se trasladen precisamente no noso caso, o Refuxio de Bando, que normalmente xa se traslada no mesmo día, pero se houver coincidido no fin de semana, pois temos que ter esa instalación. Bueno, eu creo non, esa instalación xa ten unha naturalidade, cumpre cos requisitos de seguridade e espacio necesario que nos exigen para o benestar no animal durante ese breve tempo para que pode pasar ali nesa instalación. En calquer caso, os que estamos, xa digo, no patronato do Refuxio de Bando, pois non está segundo da lei. É máis, unha xuntanza a semana pasada, esta semana, donde unha das inversións que se vai facer tamén no Refuxio é ir adaptando tamén as propias instalacións do Refuxio, bueno, esta nova normativa, etc. Bien. Solicito o repaso das cunetas. Obviamente estamos... Eso... Sabedes, bueno, xa se leva unhas semanas traballando nas cunetas. Este ano... Bueno, que non será chegado a todo. Xa sabedes, son 700 km de cunetas, empezanse a limpiar cando medra a erva hasta o 15 de marzo non medrou, a partir do 1 de abril empezou a medrar, 12 parroquias, 700 km, por moi rápido que vayas, entón, bueno, pues, pero bueno, este ano sí que se empezou quizá antes que outros anos, bueno, eu creo que na medida da posibilidade a xente está se esforzando e claro, nunca está a gusto de todos, pero está claro que temos todos os concellos cando chega esta época, non? A máis sabedo ben, cortas a erva hoxe, dentro de 15 días está outra vez grande. Bueno, Yolanda, bueno, falabas de aquí en Illobre, ali bueno, cara a San Xián, bueno, había unha zona onde había unha zona de escombro, bueno, si somos conscientes delas, e reiterarse o máis pronto que se pode, porque ali hai que ir con maquinaria, non hai que ir con pala, carga, etc. Pero, bueno, sí que xa tíamos controlada. Despois, falabas ao ranxo de algunhas das pistas que están moi mal estado, bueno, algunhas bastantes están en mal estado. Bueno, xa sabedes, non? Agora, bueno, por fin se desbloquearon tamén, gracias a Dios todos, que os programas que están vendo, o post-2022 xa está adjudicado, o PIR da Xunta tamén está adjudicado, o post-2021 tamén está xe ahora que a licitación focal, bueno, ahora no verán, bueno, pois asfaltaránse bastantes desas pistas que están en mal estado, non? Que ahora, David, bueno, solicitabas que se facilitara o pleno o informe do ano 2008 en relación ao tema das PFAs. Bueno, do tema das PFAs, bueno, xa sabedes, xa tivemos aquí unha reunión outro día con Viacua, os representantes políticos e a asociación de veciños. Bueno, xa viste, non? Básicamente, que a famosa referencia ao Outeiro non era o Outeiro de Vilanova, era o Outeiro de Ames, ao lado do río Sar, para empezar unha tranquilidade para nós, pero despois, bueno,
a maior felicidade que nos comentaron que as analíticas feitas en Vilanova pois deron resultado de 0 PFAs, non? Iso é moi importante. En calquer caso, como xa acabamos aquel día, cando nos manden un informe definitivo, xa está a disposición dos grupos para que podades acceder a él. Vale. En canto a cal é a posición dos novos viñedos na zona norte do Concello, e tamén solicita que avisen a veciñanza para que den de altos pozos dos que están a consumir agua. Vamos, sabemos, temos coñecemento de que están facendo algunhas compras, ou polo menos están tentando facer algunhas compras na zona norte, pero todavía non temos datos suficientes para facer unha posición de cal vai ser o uso ou a extensión dos viñedos nesa zona. Non? Supoño que ao largo dos próximos meses saberase. E en canto ás augas, eu creo que ten razón, e aquí con un matiz, é que a veces os veciños olvidan que as augas, o uso das augas é unha autorización administrativa, é certo, non só por os viñedos, agora está pasando problemas, a veces que unha persona compra unha leira, empeza a traer na leira, empeza a protestar os veciños do lado porque pasan unhas tuberías por esa leira, non? Entón vai a persona e dice, pero eso non viña a ningún sitio. E resulta que os veciños non tiñen autorización e teñen que, efectivamente, presentar o proxecto, pedir autorización aos de Galicia, etc. Eu creo que a xente cada vez é máis consciente de que no tema das traídas teñen que legalizalas, teñen que pedir as autorizacións correspondientes, e nos pozos igual, que a xente se olvida que nos pozos, cando pinchan, tamén teñen que soltar as autorizacións, non? Entón, bueno, na medida do posible, pois, se intentara que a xente teña conhecimento de eso, non? Eu xa digo, moita xente xa o ten, pero, bueno, ten razón que é importante que a xente saiba, e así, a máis é beneficioso para eles, porque protexen realmente o seu uso da agua frente a posibles agresións que poidan sufrir, non? E, por último, falabas de que quedan aldeas sin ter cobertura de fibra óptica, ou que se avisa aos responsables para que chegue a todo o mundo. Bueno, aí, teño que dicir, aquí a máis, sabes que agora xa estamos por encima dun 95% de cobertura do territorio de todo Vedra con fibra óptica, e a máis, pola información, hasta que me demos esta semana, creo que somos dos concellos rurales probablemente dos que ten a cobertura de fibra óptica máis tendida de toda Galicia, non? Pero sí que é certo que hai zonas que están sin ela. Algúnas xa son operacións de cirurxía, non? Algúnas pequenas grupos de casas que están sin elas, e eso todo tamén casas individuales. Créeme que estamos por vía directa, indirecta, oficial, extraoficial, insistindo, pouquiño a pouco estamos conseguindo cosas. De feito, a última, a base de insistir, pois, o digo porque, o 27 de marzo, se nos confirmaron, a máis está Patricia Rodiño, a coordinadora dos que hai aquí, que se han encargado os proxectos para as ampliacións de fibra de Pumariño, que era un dos sitios tamén que teníamos a aldea de Pumariño, e ali, onde que se chama aquí Sales, é a zona da ali de Matelo. Tanto Pumariño e Matelo, en principio, xa temos a información 27 de marzo por escrito deles que ya hemos encargado las ampliacións de fibra. ¿Cómo? No, bueno, pero, que dicirche, é máis, me dixeron as empresas. Pero, neste caso, xa me dixeron as empresas, en Pumariño é Confica, que ten que facelo, e aí é ITT, na vosa zona. Entón, bueno, pero si nos quedan algo, non moitas, quedan algúns sitios, e sobre todo casas particulares tamén, que algunha é difícil que chegue, porque mellor hai que poñer 8 ou 10 postos, pero hai outros sitios que non entendo moi ben porque algunha casiña, pero xa son operacións moi, xa de nombres e apellidos, de cirugía de pum, aquí. Entón, nese aspecto, é cuestión de insistir, pero nese aspecto, creo que, poquinho a pouco se vai. Sí. Dime. Nada, era un pouco para saber que pasa na zona esta de Casa Concello Vedra, tal, que parece que hai problemas ca fibra. Que cada 2 por 3 se cae. Perdón. É que sea, por aquí, pois, na librería, en certas casas. No, pode. Foi no inverno, pero agora creo que no inverno tuvieron problemas porque cambiaron cando puxeron o cable no colegio.
cortaron digamos, a fibra principal. Juan, que nos escoita. Foi cando trouxeron a fibra para o colexio, cortaron o cable principal, parece ser, e botaron como 2 meses para poder soldalo e deixalo en condicións, por eso había. Ahora non debería haber esos microcortes, Por lo menos no colegio e tal, que é o que máis controlo del tema E eu vou tamén aquí no Concello. E aquí no Concello non hai... E agora non. Non. Claro, como din varias veces, xente que me estaba dicindo aquí pola zona que si tiñamos tal, preguntaban. Sabes o que pasa? A veces pasa, pasou en Santa Cruz tamén, recordo, con un camión, un accidente, tirou un poste frío, rompeu o rollo, e claro, despois eso ainda tarda en volver a montar, non é tan sencillo como coller en Palmar. Sí, pero bueno. Temos que mirar, porque non sei exactamente. Se foron resolvendo, pero hai que conocer que a veces tardamos a intentar non sei moitas veces. Por qué? Porque había casos tan sencillos como estaba a caixa ali. Realmente, non sei moi ben por que tardaban tanto en mandar. Pero bueno, sí que créeme que estamos moi encima, porque, salvo casos moi particulares que son, moi difíciles de que pode ter a fibra, pero outros, e sí que nos preocupaba, porque era tanto o do Pumariño como daquela zona de Matelo. E, bueno, por fin se amarguei cando mandaron por escrito, e a jefa mandou, pumba, oi, cojonudo. Entón, eso, tardarán uns meses, pero por lo menos xa sabemos que ahora xa van a colocar. Bueno, esa non había máis. Entonces, ahora queda o último punto, que era, bueno, poñer Raúl se preguntas, sabemos que esa non hai máis personas, pero se Raúl seguires facer, eu si aproveito entonces para, como é sempre nos últimos plenos ordinarios, unha para, bueno, darvos as gracias, porque, ademais, foi unha legislatura diferente, todos o sabedes, foi unha legislatura histórica, por dicirlo de unha maneira, porque tuvemos os que estamos aquí un momento histórico de estar todos decidindo, gobernando no momento que veio a pandemia, algo que non había sucedido nunca na historia recente, non? Entón, bueno, eso marcou un momento da legislatura moi importante, e eu quero volver a insistir nas gracias e públicamente aquí no comportamento que todos vos tuvestes, tanto os compañeros como os membros, bueno, do PSOE de BNG na oposición, en general, ao largo de toda a legislatura, pero no momento da pandemia, eu creo que fostes exemplares non só para os veciños de Beda, senón para toda Galicia, e eu sí que vos lo agradezco de corazón, non? E despois, como sempre, non? Eu creo que sempre mantuvemos todos un comportamento exemplar, tanto nos plenos como nas nosas actividades políticas e, sobre todo, nas relacións personales, que aquí, ao final, somos todos veciños, son todos conocidos, e creo que ese é un exemplo de Vedra tamén para o resto de... Sempre foi así, gobernar quen gobernar en Vedra, sempre unha boa relación personal entre todos, e eu creo que é só que seguir mantendo de aquí ao futuro, e eu nese aspecto dou-vos as gracias tamén personales. Por tanto, moito que agradecer pola vosa labor en favor dos veciños, e, bueno, oye, cando tuvestes que protestar, é a vosa, efectivamente, a vosa labor de oposición, de protestar, de pedir, de solicitar, bueno, todos temos uns de gobernar e outros de apretarlle ao goberno para intentar facer as cousas o mellor posible por os veciños de Beda, non? E nese aspecto agradezco a vosa labor. Oye, e de aquí en diante, bueno, supoño que todos nos vamos a seguir vendo, na política ou non, pero somos todos veciños de Vedra, e de logo, no meu caso, tedes un amigo para o que precisedes. E ora deixo-vos a voz a vos. Bueno, pois eu quero despedirme, porque non vou a repetir,
Levo aquí 12 anos, para mí foi unha honra, foi complicado a veces foi moi complicado, por moitas circunstancias, me levo moitas experiencias, me levo moitos sinsabores tamén, pero bueno, e decirvos que os que quededes, no personal, por suposto, desexo vos o mellor a todos, no político xa non tanto, pero bueno, os que queden, que o fagan sempre o mellor posible polos veciños, que miren ante todos por eles, e efectivamente, bueno, pois nos seguiremos vendo por aí, pero tomarei un descanso aí de veros cada mes e tamén, non, xa mo pediu o corpo, pero bueno, seguirei na política porque o levo na sangre, e nada máis. Moitas gracias tamén a todos polo tono, e bueno, e Enrique xa falarei contigo despois, non? Así, terrei. E nada máis. Sí. Bueno, eu botei moitos menos anos que Bea, non? Pero, bueno, para min é un orgullo, ademais non sendo nativa daqui, haber sido concelleira, guardarei con moito cariño e moito orgullo o pin de concelleira. É un traballo, bueno, con pouca satisfacción, non? Porque non, bueno, é como asociativo, non? Que non se ve ou non se, bueno, pero que me gustou, que o teño pasado moi ben nos plenos, bueno, pois nada máis. Bueno, espera, que ya... Espera. No, digo que ya, bueno, pues es una opinión personal, ¿no? Espero que no le parezca mal, pero bueno, yo ya voy a felicitar al próximo alcalde de Vedra porque las cosas son como son, o sea que... Bueno, eu tamén damos as gracias a todos, foi unha experiencia nova, da que aprendes cousas novas, de agora en diante, pedille aos veciños que pensen ben as cousas e que fagan as cousas con xeito. E procuramos volvernos a ver. Aí, Carlos. Bueno, pois eu, para min foi unha experiencia, verdade, que ademais cheguei un pouco con nervios, así era daquela a máis nova dos que estábamos aquí, e a verdade viña un pouco sin expectativas e a expectativa, a ver que pasaba, verdad? Disfrutei bastante estes 4 anos, sí, a ver, houve cousas boas, houve cousas malas, pero, verdad, disfruteinos. Sempre agradecervos a todos porque sempre fostes moi correctos e moi cordiais comigo. Creo que eso tamén é de valorar porque eu sei que en moitos outros sitios así non pasa. Bueno, eu tamén vou dicir que pensen os veciños e a veciñanza, as veciñas, a ver o que queren. Eu espero volvervos a ver para as próximas. Nada máis, moitas grazas tamén darlle a Fou e a David por acompañarme neste camiño, e nada máis. Bueno, pois nada, eu aquí tomo un pouquiño, un aniño, e nada, pois agradecervos a todos e a todas o ben que me recibistes, e, bueno, se non nos vemos aquí, debemos ver por fora, eso fijo, e nada, bueno, moita suerte a todos nas eleccións. Bueno, pois entonces xa resumistes todos moi ben a historia. Eu creo que o vedes, non? Todos os que foron exconcelleiros e que se ven por aí, nos vemos non do partido que sexa, non? Ao final, vémonos todos, tomamos un viño, compartimos un pulpo, e iso creo que tamén unha das cousas boas que se leva daqui. De verdad, oye, moitas gracias a todos vos, e nada, nos seguiremos vendo seguro. Bueno, pois se levanta a sesión.